Nesta edición de Galiciencia queríamos salientar o papel protector da biodiversidade dos bosques. Nas noites courelás é habitual escoitar o canto das abellonas, que erroneamente hai persoas que pensan que é unha curuxa. Atopades diferencias entre isto e isto? Nada que ver. Quixemos averiguar que aves nocturnas predominan no Courel usando dúas técnicas de mostraxe, o uso de reclamos e gravadora de sons.